Os alumnos de cuarto de ESO da comarca do Deza participarán o vindeiro xoves día 15 nas quintas xornadas de orientación laboral. Nelas, persoal dos distintos institutos da zona exporán as súas ofertas formativas. A continuación, cada un dos ciclos formativos, o profesorado de cada un dos ciclos formativos, pois vai a expoñer as competencias, o posto de traballo, etc., referentes especificamente a cada un dos ciclos. As xornadas comezarán ás 10 da mañá e o obxectivo non é outro que o de axudarlle os estudantes a escoller a súa oferta formativo-laboral. Nos centros, que eles non teñen que pagar nada para vir ese día, que se les vai a dar unha información sobre todos os ciclos formativos que se imparten nos centros da comarca. Que, bueno, eu creo que calquera deles se está funcionando moi ben, non só no Pintor Colmeiro de Silleda, que desde logo ali podo garantizar que se está funcionando moi ben, pero supoño que nos dos meus compañeros tamén.